Imos falar hoxe de outro topónimo que está tamén no camiño á entrada de Galicia, que é Triacastela. É unha palabra que está case en latín, porque o primeiro elemento tria é o numeral 3 en plural, en neutro. Castela é o plural neutro de Castellum. Este tria, o primeiro elemento do topónimo, aparece outra vez no noso nomenclátor, que é no nome Tria Va, que en latín sería Tria Vada, ou seja, tres vaos, lugar onde o río ten tres vaos para poder ser atravesado. E o segundo elemento, Castellum, en plural Castela, era o diminutivo de castrum. Por lo tanto, un castellum en latín non era exactamente o que hoxe é un castelo, senón un castro pequeno, un campamento fortificado, un forte defensivo ou unha cousa polo estilo. Daquela, o sentido de Triacastela é ben doado de deducir, era tres castriños ou tres campamentos defensivos. O segundo elemento, Castela, volve a aparecer outra vez na toponimia galega nun arcedianato que había na provincia de Ourense que hoxe desapareceu dos nomenclátores, pero o padre Sarmiento escribiu un pequeno tratado sobre este Castela de Galicia. E, naturalmente, a mesma palabra que aparece en dominio castelán co nome Castilla, a rexión de Castilla, as dúas Castillas. E é tamén a mesma palabra que aparece, pero con fonética mozárabe, en terras de Andalucía, na provincia de Sevilla, como Cazalla, que ademais de ser unha localidade, é o nome dunha célebre bebida, unha especie de aguardente anisada, que se produce neste lugar. E este é todo o misterio que ten o topónimo, o pouco misterio que ten o topónimo Triacastela. Hai que dicir que é un nome moi antigo, como demostra o feito de que se conserve o neutro na palabra. E, por outra parte, é un topónimo que está documentado nunha época moi arcaica tamén, porque a primeira vez que aparece, a primeira vez que o topamos documentado nun documento galego é no ano 911. Hai máis de 1000 anos que hai constancia en textos escritos da existencia deste Triacastela. E isto é todo.